María José Arcos desaparecía o 15 de agosto de 1996 en deixar rastro. Tan só se localizou o seu vehículo no que non se puido achar ningunha soa pista sobre o seu paradoiro. Aquí nas inmediacións do faro de Corrubedo aparecía o coche de María José Arcos hai agora 22 anos. Estaba pechado co bolso no seu interior e sen ningunha pegada nin sequera da súa propietaria. Ao longo destes 22 anos, a familia non deixou nunca de buscala e mesmo logrou que se reabrira o caso en 2011, coa detención de Ramiro Villaverde. Daquela, a súa irmán Rosa amosábase así de emocionada. Es que estamos muy contentos, que le agradecemos enormemente a todas las personas que han intervenido en esta última fase de la investigación, el coraje que tuvieron, porque sabemos que reabrir esto después de 15 años y llegar hasta aquí es algo inédito, yo creo que en este país. Tras a realización de varios rexistros en propiedades do detido, a falta de probas concluíntes rematou coa súa posta en liberdade e o arquivo da causa. Agora, tras máis de 2 décadas de loita, os irmáns de María José víronse obrigados a solicitar que se declare oficialmente falecida. A difícil decisión veu motivada pola recente morte da súa nai, que era a titora legal da muller, o que suporía iniciar un novo proceso administrativo e xudicial non exento de trabas burocráticas. Unha vez solicitada a declaración do falecemento, tan só falta que o xuíz e a Fiscalía o autoricen. O proceso pode durar ao redor de 2 meses.